Este fin de semana dan comezo as rutas en Beleiro pola ría de Arousa. O Concello da Pobra organiza desta maneira unha ruta xacobea pola ría e polo río Ulla. Estas saídas marítimas terán lugar todas as fins de semana de xuño e de setembro. Esta fin de semana comezan as rutas en Beleiro para navegar por parte da ruta xacobea do mar de Arousa e do río Ulla, a cal conmemora o traslado do apóstolo Santiago dende Palestina ata Iria Flavia, unha ruta de gran riqueza paisaxística e cultural. No seu transcurso pola ría de Arousa verase a costa de Boiro, Rianxo ou a Illa, ademais de Catoira e Vila García, praias, calas, cabos, enseadas, pontes e parte dos cruceiros que pertencen ao único vía crucis marítimo fluvial do mundo. Consiste nunha travesía guiada de 6 horas e se embarcarase en Rianxo ou Vila García para comer. Sairánse ás 11 da mañá do porto náutico da Pobra e regresarase sobre as 6 da tarde. Viaxarase en grupos reducidos, como máximo 10 persoas poden ir en cada viaxe. É obrigatorio levar ademais máscaras por precaución sanitaria. As reservas realizaránse por correo electrónico no enderezo turismo@apobra.gal ou chamando por teléfono o 671-090-262. Os prezos por persoa son de 12 euros e os nenos menores de 12, 8. As familias con máis dun neno terán desconto. Rematamos este primeiro bloque informativo. Damos paso agora aos deportes.